Que maravilla de bacallao que nos fixo o mestre, estaba ben bo, Tiven a oportunidade de probalo, ese bacallao estaba increíble. A preparo non trouxeches tampouco. Non quedou moito, para traer pouca cousa tampouco é mellor non traer nada. Que hora é? 7:44 minutos da tarde, estamos a sábado 5 de abril, que é un día moi importante, hai moita xente que xa sabe ao que me refiro. Pero ademais de ser un día moi importante, tamén é un día cheiño de festas e de romarías polo noso país. Unha das máis importantes, Paula, e da que me declaro fan, confeso, é a festa da ostra da Arcade. Que cousa rica esas ostras, cun viño branco ben fresquiño, cousa deliciosa. A ti gustan as ostras? Home, claro que me encantan. E collelas así, chuchalas e sorbelas, que se note o ruido. Claro, a quen nos gustan as ostras, telas en riba do prato, en riba da mesa, é unha maravilla, pero sabemos como se cultivan as ostras? Pois tranquilos, porque acudimos ao Grove, onde Guillermo e Óscar van nos explicar o proceso. Óscar e Guillermo producen unhas 20 toneladas de ostra ao ano. Ai, é nada. E xa che digo eu que teñen que estar riquísimas. Porque unhas ostras cultivadas en Galicia, para chuchar os dedos. Sabemos como se cultiva o mexilón, sabemos como é o marisqueo a pé, pero sabemos como se cultiva a ostra? Hoxe na Hora Galega, ímolo ver. Esta é a semente que acaba de chegar de Francia e nada, o único que imos facer é metela en agua porque ven de 2 días de trayecto e está moi desaguada. E o que fan os meus compañeiros é separala en sacos, unha vez amarramos os sacos ao cabo e de aí colgámoslos na batea. E de aí quedarán unha semana e media para que se recupere a ostra. E rehidratándose. Exactamente, se poña fuerte para poder comenzar o cultivo en sí, hasta que está para enviar ao consumidor ou ao destino. Contasmo moi bonito, pero creo que mellor se o vemos con vos, non? Por supuesto, claro que sí, non hai problema. E aquí xa clasificamos, esta foi unha partida que chegou antes que esta e está repartida nos cestos para que vaya crecendo, collendo un pouco de tamaño e a partir das 3 semanas empezaremos a darlle volta para empezar a pegar. Quitaremos as máis grandes, deixaremos as máis pequenas no cesto, pegaremos as grandes e as pequenas seguirán unha semana ou 15 días máis, volvemos a repetir o proceso hasta que temos todas as ostras pegadas. Pasamos da cesta, este sería o seguinte paso, este xa é a corda. Este é a corda unha vez pegada e pasada os 10-12 meses. Este xa ten 11 meses no mar, 10-11. Sí, esta está lista para colleitar e poñer na venta. Entón agora vamos a enseñarvos como facemos para despegala da corda e un pouco o traballo que se fai cando se quita a corda antes de levar para vender. Pois este xa é o último paso unha vez que se está traballando na batea, que é limpar a ostra. É un proceso manual, unha a unha, para poder cargar no muelle e levar para a venda. Por batea andas alrededor de 20 toneladas aproximadamente, 15 e 20. Está estupenda, ahora mismo está casi que no mellor momento, creo, de carne, de sabor e de todo. Unha vez que entra na depuradora, o primeiro que facemos é controlar que chega o peso, pasamos a clasificala. Pola tolva, pasaría pola cinta, lavaríase na lavadora, esta cinta botaría para esa mesa. Nesta mesa estarían 2 operarios que estarían metendo ostra continuamente na clasificadora. E daí xa iría para dentro. E daí outra vez para dentro, sí, para que teña unha ostra cun mínimo de calidad. E oi, a mellor ostra de Galicia. Eso está, por supuesto, que de Galicia, eu creo que máis que de Galicia, de unha gran parte do mundo, sí.